Señor Couto, acompaña no sentimento. Ti debes ser a súa irmá Paula. Ladislao falou moi moito de ti. Eu son Viriato Mariño, abogado e compañeiro de promoción de Ladislao. Se necesitan calquera cousa ou que sexa, xa saben onde estou. Gracias por vires. Non falta onde. Gracias. Teño un asunto que promete. O do parvo ese que era compañeiro meu. Sí, o da necrolóxica. Ai, pero o pai está vivo e ten cartos. Ti que tampouco poderás dicirnos nada sobre a morte de Ladislao, claro. A autopsia entra dentro do segredo xudicial, así que Autopsia? é o que hai que facer nestes casos. Como que neste caso é unha morte? Perdoade, pero prefiro non falar máis deste tema. Pues él estaba lendo mirando unhas revistas Desas de fotografías que mandan de Hong Kong por correo. Deses que máis ten. Sí. Pois, non sei, debiuselle mollar unha ou algo, porque tiña o secador dentro. Quixo a secar e electrocutouse. Como? Un testamento? Ladislao, un testamento de que? Ímolo saber agora. El mesmo redactou antes da operación de trasplante. Desde aquela sufriu modificacións, pero o definitivo é este. Leo. Supoño que se estades lendo isto é porque eu xa estou morto, o cal paréceme unha faena moi grande, sobre todo para min, pero tamén para vós. Meu Ladislao. Para que vos sexa un pouco máis levadeira a miña perda e dada a miña vocación de xurista, decidín repartir as miñas pertenzas entre quen máis as merece e mellor proveito poida sacar delas. Pero se non tiña nada, en todo caso débedas. Un corazón de ouro, Pauliña, tiña un corazón de ouro. Débedas? Que débedas? Algo tería, senón porque se ia molestar en facer testamento. Ademais, Ramón, as débedas non se poñen no testamento. Sigo, que isto non parece cousa de 5 minutos. Sí. Así eu, Ladislao Couto, en plenas facultades físicas e mentais... En plenas facultades. Como che menospresei, meu filliño. O osiño de peluche doullo a Carmiña, a filla de Petróleo. Que vos dicía eu? Tiña un corazón de ouro. A Currás deixolle a miña colección de revistas científicas que están no maletín e que tantas veces me entretiveron nas longas e frías noites de inverno. Moi importante, non llas entregar en presencia de Pitusa. A Pepe da Maruca... A Pepe da Maruca tamén? Sí, papá. Que? Pono aquí. A Pepe da Maruca tamén é de Deus. Deixolle a baralla de xogar ao tute. Faltalle 5 de bastos, pero polo resto está perfecta. Con isto creo que xa non me queda ninguén. Ai, a bofé que non. Bueno, cando haxe que revisar o censo de Portosás, mirámoslo testamento de Ladislao e xa está. Non me queda ninguén. Agás os que máis me importan. Miña irmá e meu pai. A eles deixolle o mellor que teño. O meu recordo e 1000 perdóns. Os perdóns son para tapar o que de malo fixen.
Eu recordo por se queren guardar memoria de Ladislao Couto, que tanto vos quixo. Este Ladislao. Veña, papá. Esperad un momentiño que falta unha cousa, sí. Con isto xa non vos dou máis a lata. Papá, por favor, págame a conta do petróleo. Que non será moito, pero ando sen cadela. Se queres facer algo por min, atende o que che pido no codicilo anexo. No que? O codicilo é este sobre. Un que é? Un codicilo. Eso que é? Ai, que falta de ignorancia, manjo. Xa di a palabra. Con dicilo non chega, hai que escrituralo. E logo non é xeltes. É unha maneira de explicalo, sí. Nel Ladislao explica a súa derradeira vontade. E vos non acertades con ela nin anque vos exprimades os miolos nun millón de anos, ó. Pois igual pon aí no condicilo ese que como se fai o nó da gravata. A ver, pesado, como queres o aquel? Dunha volta ou de dúas? Eu que quero que me explique alguén por qué me deixou a min a metade das súas gravatas. Porque a outra metade foron para min, compadre. Mira, Sabela, que pon no codicilo? Unha cruz, no con. No con dicilo no con negro. Unha cruz no con negro. Ah, claro, como é o da cruz? Que Ladislao quere unha cruz na súa memoria, no con negro. E ti quen che dixo sobre isto? Se che parece, dixemo Costas. A ver, Seu pai, con. Cargoume a min, seu pai, que? Los Ramonazo non ten peóns que lle queiran facer, logo. Non debe ter. E logo non lle sei facer eu tamén. Pero non é o caso, iso. Pero a ver, Non é o que problema hai ca cruz? Non hai problema ningún, que creo no mar. Son para os mariñeiros que moran no mar. É punto, non hai máis volta que dar. Aquí é como é a papeleta, lindiña. Che, pero tamén, e logo lo dillao tamén era daqui. É máis ainda morreu na agua, é máis que carallo. Tamén leva algo de mariñeiro que leva meu ril, Ui, Evaristo deixamos estalo conto, xe? Porque as caralladas hoxe non, Home, papi, tampouco é tan tremendo, non? Non che parece? Son cousas de Ladislao. Ai, tan lindo. Deixoulle o ociño de peluche a Carmiña. E a ti, deixouche algo? A metade dos seus libros de dereito. E a outra metade? A quen? A Carlos? A Pitusa. A Carlos di que lle deixou os libros de Tai Chi e budismo zen. Pois que pena dividir a biblioteca, non? Sí, vou falar con Pitusa a ver de guardalos xuntos. Porque eu, ademais, aquí non teño sitio. Ai, mira, empezaste a buscar casa. Ainda non. Corre presa, non? Papi, mira, cando empezamos cas obras. Xa che dixen, lindiña, hai que falar con Ramonazo, pero é que, claro, pedir o aquel no consello, pero que falar con Ramonazo está complicado porque ese home non está moi católico, Pero que, papi, hai que falar con él. Eso está clarísimo. O que está clarísimo que a cruz de Ladislao ten que levar no cemiterio. É punto, non hai máis volta que dar. Oi. Aí sí que chamaron os de Protomar tamén. Así estaba. Queren saber se seguen as dúas bateas do fondo da venda. Ai, Ladislao. Queresme facer un pouquiño de caso? Non quero falar con ninguén. É moi bonita, pero tamén hai que pensar noutras cousas, Neso tes moita razón. Sí? Pois mira, aquí teño unhas facturas pendentes de cobro que xa... Digo eu, non fará falta unha licencia para poñer a cruz no con negro. Papá, queres parar? Se segues así vas a enfermar, Non sei. Como se ali empece a facer das súas... A ver, que lle imos decir os de Protomar? Porque algo lle hai que dicir. Branca. O qué? A cruz ten que ser branca. Sí, branca está ben. Que che parece, Pauliña? Aínda que unha vez vin unha película de John Wayne e a cruz non era branca. Non sei que facer. Tampouco sei que facer. Grasiñas. Son preciosas. Eu agora debería dicilo de non tanto como a ti. A min tamén me gustan mal os feitos, pero os feitos con flores son perfectos. Sabes? Desde que estás por aquí, síntome segura. É como se nada malo me puidase pasar. Por certo, que vas facer esta noite? Depende de ti. E que che parecería
unha sea romántica a luz das candeas e nos falando de nós e dos nosos proxectos. Perfecto. Non sei, poderíamos decir como vai o estudio de viabilidade do Varadoiro. Sería unha mágoa estragar unha cea contigo falando de negocios. Estou desexando saber cal é o proxecto do meu anxo para salvar o Varadoiro. Mellor noutro momento, sí. Ler o informe con calma e logo falamos. Para que? Contasmo ti? É que non é algo que se poida contar en túas palabras, Elena. É un pouco máis complicado. Mañá falamos. Que pasa? Esta noite onde ceamos, non? Mira, fala xa, Estásme empezando a poñer nerviosa. Elena, o Varadoiro non ten futuro. O mellor é vendelo. Pero que dis? Non é posible. É un peso morto desde hai moito tempo. O mellor é desfacerse del antes de que siga causando perdas. Non. Ten que haber algunha maneira de amañalo, entendes? Créeme, Elena. Sei o que significa para ti. E estudiei todas as posibilidades. Non, todas non. Os tempos cambian, Elena. Hoxe hai novas tecnoloxías e artesanía na vieira. Pois, por eso. Por artesanía. Mira, César, esta é unha cooperativa, entendes? Os traballadores viven dela. Eu nos podo abandonar agora. Ti sabes todo o que temos loitado. Non sei a que espera Elena para vender esta ruína de Varadoiro. Como espere moito máis, vanse quedar os bancos con todo. Eu entendo, Jesús. Pero estou farto de pelexar. Cando tes a xubilación aí á volta da esquina, as cousas vense de outro xeito. Home, para ela todo isto supón conservar a memoria do pai. Xa. Pero a mí saiu-me unha praza no Albacora de Ribeira. Eu aprecio moito a Elena, pero non podo deixar pasar esta oportunidade. Eu tamén teño por aí algunha historia e Manjo está a arranxar unha jamela para ir ás nasas. Que tal, Ramonás? Hola, Petróleo. Senta. Gracias. Pois, Vai, desculpade que eu xa sei que este non é o mellor momento para vir, pero... Cal é o mellor momento? Cal? Tes un lotazo de razón, Ramón. Pois eu viña polo aquel das obras, só, que tiña que empezar canto antes. Pois sí que é un bon momento, non, papá? O presuposto xa está feito. Claro, eu por min mañán mesmo empezábamos, porque arrumbei todo ali, xa riou a xente dos cuartos, xa a Sabela fixo as maletas, pobriña, e está todo listo. Entón, cando ti... Escuita, Petróleo, as palabras do meu fillo. Por eso, porque o meu corpo nunca respondiu á chamada da miña alma mariñeira, quero que se me recorde como que en vida nunca puiden ser. Un mariñeiro máis da fermosa vila de Portosás. Era moito como escribía este home. Teste que animar. E xa te las garabatas de Ladislao? Teño, Ramón, preciosas todas, preciosas. Estupendo. Amodiño, meu home, veña. Como está este home, Pablo? A ti tranquilo que xa falou con el. Vai, eu tranquilo, home, estou un pouco preocupado porque tiña que empezar cas obras, pero... Xa, non sei. A ver se lle pasa polo menos cando remate co da Cruz. O da Cruz. Cruz é outra tamén. Ti cando marchas? Eu de momento non vou a ningures. Aí ven Ismael. Deixámolo. Cousas que pasan. É a vida, filliña, non hai outra. Pois non sei que che dicir que tendes que andar a modiño con este home, nada máis. E non hai outra. Se a Manjo, que tal lle quedarán as garabatas de meu irmán? Queden yo latazo de ben. Diz que Aurea lle dixo que as garabatas tiña un par de asaltos, pero... Sí, non creo eu. Non o creo tampouco. Pois tamén
Que a poñan na rúa así dun día para outro vai a faena. Non, se non é dun día para outro. Petróleo se me avisou hai tempo. O que pasa é que non me daba decidido a buscar alternativas. E logo? É que non vin a Porto Zas para pecharme soa nun piso. Quere compañía. Querémola todos, non? Para ben e para mal. Por certo, Pitusa, o seu piso é bastante grande, non é? Depende. Quero dicir que ten sitio de abondo. Home, a ver... É que, antes, falando con Belinda, comentamos que é unha parvada que, estando ben xuntas, separemos as cousas, non lle parece? Eu creo que unha cousa é o traballo e outra moi distinta a vida privada de cada un. E xa eu tamén, Nada? É que non a sigo, Señoría, estáme falando de instalarse na miña casa ou non me fala deso? Non, faláballe de herdanza de Ladislao. De guardar na súa casa todos os libros xuntos para non partirlle a biblioteca. Eu pensei... Que quería ir vivir á súa casa. Non, muller, ni se me pasara pola cabeza. É que se non o vexo, non o creo. É que quedei. Ai, non me extraña, chica, Pero mira, muller, despois das que pasamos xuntos, parece mentira que a ninguén lle importa o que vai pasar co Varadoiro. Adrián que se xubila. Rosa que vai con a Jamela e de suso nin che conto. Mira, e que vai pasar co Varadoiro, entón? Pero se cho estou dicindo, Lindiña, estou cho dicindo. Ai, perdoa, chica, que mira, é como estou, Entre as obras aquí do petróleo, o de Ladislao, o do concilio ese bendito. Mira, que repite, a ver, que pasa? Que vai a pique, o Varadoiro vai a pique, linda. Ai, que pasou? Pero se cho estou dicindo que o Varadoiro... Elena, como vai todo, Elena? Que non se che ve o pelo. Tomou o biberón? Tomou o biberón. Ai, que cara de sol. Tomou dúas galletas. Vai con mamá 5 minutiños. Sí, veña, Padre, falas con Ramón? Home, técnicamente sí, falei. E prácticamente que che dixo? Prácticamente preguntoume polas jarabatas. Papi, que dixo das obras, E da cruz que che dixo? Non cambiaría de idea, non? Mira, Lindiña, eu falei con el das obras, pero é que non mostra moito interese polas obras. Anda a aquel lado, despois da cruz, falou ali un lotazo de tempo, Pero da cruz que dixo? Pois da cruz dixo patenas, dixo que quería Ladislao da cruz, incluso lle sentín ali a Paula que non sei que dunhas medidas, e que a quería, e Ladislao diz que a quería tipo John Juan. Como? O que che estou dicindo, que a quería tipo John Juan, a cruz. Pero ti xa lle dirías que non estamos dispostos a poñer a cruz Curiolo, eu dixocho de corazón, con Ramonazo non se pode falar, pois está pirolado de todo, non está neste mundo, meu Mira, home. papi, entón fala con Paula. Esto non pode seguir así. Lindiña, non pode seguir así, pero Paula pasa de todo tamén. Ah, que pasa? Que quere volver ao Amazonas con Ismael? Non, pasa de Ismael tamén. Como que pasa? De Ismael? Como? Que? Que? Preguntádelle vos. É que rompedesme a cabeza. Eu estuve ca miña filla e punto, deixádeme en paz. Che? Oi, ti querías Chapa, saber como iba o do... Végalo. Que carallo iso de John Baina? Que? Pois, non sei, eu sentín a Paula que Ladislao deixou escrito de unhas medidas e unha cruz tipo... Con que? Con cemento, eu que sei, meu home, pero falade con el. O do Varadoiro, que? Importache? Non. Pois o Varadoiro vai a pique, que afoga, que desaparece, que non lle importa a ninguén. A ti importache? Pero mira, o Varadoiro fálase con María polos fondos europeos esos. Empatenamos aquí a María Santísima e vai o Varadoiro para arriba outra vez. Claro que sí, polo couso aquel da artesanía. Que xa dicía eu, con Viriato. Ai, que dúbido. Ramón, para que eu pensei que falábamos dunha cruz normal? Queres-me explicar como lle encrofo eu aí no medio ese redondel? Que ten que ver John Baina nesto, meu? Nada. É que Ladislao gustaba o home tranquilo. Pois ti tranquilo. E John Baine era o home tranquilo. Mira, Ramón, tranquilo xa sabes como morreu, non? Tamén morriu o meu Ladislao. Non, Ladislao non morreu tranquilo, non. Ladislao morreu Cajei, non. Veña, home, veña. Veña, ala, vamos arriba. Arriba que che vou ensinar que teño ali todo ao pé da cabaceira. E xa verás, vai quedar unha cruz preciosa, meu home. Como a do debuxo. Prácticamente, Ramón, nomás que ya hai que quitar un detalliño. Que lle queres quitar? Oi, ó. A ver, deixame o lápis. Mira. Agarro.
collo... Aí tes, unha cruz, como Deus manda. Unha cruz normal. Precisamente, Ramonsiño, unha cruz normal. Que non corriente, cuidado. O caso é que quede ben. Ramón, a dúbida ofende, Veña, veña, vamos, veña. Chica, pero mira, non crees que últimamente só che estaba rompendo a cabeza? O mellor tes que dedicarte a outras cousas, non sei. Mira de para Ramón, pobrecito. O de Ramón xa non ten arranxo, pero a min abonda me comeu, sabes? Aunque ninguén parece decatarse. Pero como chegou o Varadoiro a esa situación? Non o entendo. Eu tampouco. Será que non son boa empresaria. Ai, chica, non sei quen che dixo eso, Pero se cadra, o mellor teño unha solución, o mellor teño unha idea. Non digas eso. É moi duro renunciar a algo polo que se leva loitado tanto. Durísimo. Pero tamén é duro que a ninguén lle importe nada, sabes? Mira, ti sabes o de Elena e o Varadoiro? Que raro que non lle están xa poñendo unha oferta enriba da mesa, ti, non? E te que dis? Necesitarei unha licencia para poñer a cruz no conejo. Ramón, a ver, mira, o Varadoiro, sabes? Elena vais a facer do Varadoiro, por fin. Xa ves, filla, xa ves. As cousas comezan e as cousas rematan. Oxalá fósemos donos do noso destino. Ai, chico. Papito. Ven, papi. Fala con Ramón. Está paranoico, sí, está fatal. Hai que falar con él porque non está voltando a realidade. Fala mellor unha muller, entendes? Que facemos caso obra. Acabo de falar con él. Fala con él, ti. É o que lle digo, prende, é o que lle digo. Mira como está. Ramonazo, tes un minutiño que... Vai, que tiñamos que falar do aquel das obras. A ti que che parece? Necesitarei licencia do Consello? Non, porque falamos con Celia aquí a tirar 2 tabiques no petróleo e despois retellar Non, home, non. Estou falando da cruz de Ladislao. A cruz... A cruz, claro, haberá que falar con Costas, porque hasta a beira, pero ti deixate estar que xa... Ti estate tranquiliño que falo con Costas xa do... Pobre Ramón, está desfeito, mira, o das obras para cando? As obras non é tan importante. Antes hai que mirar o de cruz. Ou é cando... O que? Ou aprender a facelo nó da gravata. Ai, mima, trae aquí, anda. A ver. Supoño que xa terás algunha oferta. Pois non. Por agora non teño ningunha. A verdade é que non sei se o quero vender. Só por curiosidade, no caso de vender, de canto estaríamos a falar? Ti como levas? Pois máis ou menos. Xa, pero máis ou menos ben ou máis ou menos mal? Intento levar o mellor posible. Xa. Verás, eu viña a falar contigo e a preguntar por teu pai. Gracias. Non está ben. Últimamente apenas come nin durme. Teme preocupada. Se che podo botar unha man... Se eu soubera como axudalo. Ben, eu teño algunha idea. Probablemente Elena vai ter que vender o Varadoiro. O Varadoiro? Ai, pois meu pai levanos detrás del. Eso tiña entendido, pero onte non amosou interese ningún. Está fatal. Eso é o que me preocupa. Sobre todo porque supoño que co resto dos negocios pasará o mesmo. Sí, a verdade é que sí. Xa, o que temía. Paula, deberías facer algo. O meu consello como abogado e como amigo é que tome as rendas do negocio antes de que sexa demasiado tarde. Sí. Estás de broma. De broma, nada. Pero se eu non podo, non estou capacitada. Unha cousa é levar a radio municipal e outra moi diferente poñerme ao fronte de Industrias Couto. Pois alguén terá que facelo. Ou iredes a ruínas sen remedio. Pero eu non teño vocación de empresaria, nin capacidade. Por que o sabes? Intentáchelo? Non sei...
Se cadra descobres en ti cualidades que nin imaginas. Non me fagas rir. Pois mira, rir non é mal método para empezar. Algún problema, Pitusa? Non, ningún. Seguro? Se quere falar, se sabe onde estou. Evaristo, pero non teño ganas de falar deso. Outra vez. Ai, mi madriña, estes homes. Primeiro foron as galiñas, que si as quixo traer para a miña casa. E si din. Sempre cedemos, para que despois digan. Despois, que si os percebes por todos os lados. Como se el non tivese o seu pendello. E agora... Agora que? Agora quere facer un andel para os libros que nos deixou Ladislao. Pero iso está ben, non? Está ben que o faja. Pero no seu pendello. Pois non. Teno que vir facer a miña casa e deixar todo como a pau dun jaliñeiro. Eso non está ben, non. O que hai que aguantar, miña nai. Hai que aguantar, ai. Que compartir non é nada fácil. Fai falta... Respecto polo outro. Certo sentido da orde. Do que é molesto para os demais. Exacto. Pensamos o mesmo. Debe dar gusto vivir con vostede. É cuestión de ter sentidiño. Xusto o que lle falta ao meu Evaristo. Sentidiño. Estou algo desestabilizado porque me falta un detalle. Ti dirás. Habrá que darlle unha man de pintura, digo eu. É que cor lle dou, me ame? Eu que sei, dalle unha calquera. É que é difícil, eh? Crees que vos axude? Sí, axúdanos, leva isto para lá, Melindre. Ramón, definitivamente a cruz vai no con negro, non vai? Sí, vai no con negro. Teño que falar con Celia, non vai a ser que me poña problemas. Uy, non, Celia non creo porque está en Santiago. Pero os mariñeiros non sei que dirán, eh? El ojo? Melindre, atendo ao teu. Os mariñeiros son un cheche, non lle fagas caso. Ramón, mira, se o con é negro, a cruz vai moi ben, branca. Ou crema, se acaso. Eu penso que crema é mellor porque é máis sufrido. Sufrido é, pero cando lle cajan as gaivotas, non sei. Ai, curra, por favor. Non me liedes, a ver, que cor, que cor? Branco, definitivamente, como di Currás. O branco é a cor de loito en Oriente. E Ladislao era moi orientalista. Moi ben. Branco, logo. Pois ala, vou comprar a pintura. Vai, Currás, vai, ala. Ramón, a José dicir que lle dixo que me apunte ou dasme... Toma. Ala. Tes algo para picar? Ia facer unha tortilla. Pois eso, tortilla. Oído cociña. Ramón, temos que falar. Vostede sabe que Elena quere vender o Varadoiro. E eu sei que vostede leva anos detrás desa oportunidade. Agora non a pode deixar pasar. O branco pódelle quedar ben. Tiveches unha boa idea. O branco é a cor da pureza. Pero que lle dicía... Ese porto deportivo está aí ao alcance da man. Pero antes hai que conseguir o Varadoiro. Claro, claro. Creo que podo conseguir un bo prezo. Se quere, encargo meu. Evaristo, non che dixen que non quería obras na miña casa. Hola. Que? E non ves como estás pondo todo? Xa, para que, Pitusiña, as obras non son para mí, que son para ti, vale? E isto non ten problema. Xa limpo eu depois todo e xa está. Evaristo, ti non sabes o que fai falta para convivir nunha mesma casa. O que fai falta é non ter ciscados por aí os libros. Especialmente cando son tan gordos. Hai que telos nun andel ben Fai preparadinha. falta sentidiño, fai falta respeto, e fai falta ter consideración. E pensar no que lle pode rayar o... molestar ao outro, xa non sei ni o que digo. Ainda estiven falando con Sabela antes. Con Sabela? Sí. Sabela. Que a mesma Sabela que ten un cuarto aí no petróleo. É que vai quedar na rúa. Con esa. Sí, non sei de que me falas. Ah, que inocente és, Pitusiña. Precisamente por eso me gustas tanto. Sabela anda buscando casa, non é? E a Río Revolto... Non dixas parvadas, anda. Parvadas non. Sei non eu positivamente, porque as obras do petróleo precisamente vou non facer eu. Non pode ser. Ai, Evaristo, que contenta me pos.
E como foi eso? Contame. Tampouco corra tanto que ainda non é fixo. Casi que seguro que vou facer eu, vaya. Tal como está todo, pero... Isabela, seguro que xa sabe algo. E por eso está metendo un aguillón. Porque anda buscando casa. Pobriña. Proviña é o carallo. Bueno, proviña sí, pero na nosa vida que non se meta, vale? Pódese meter onde queira, pero eso é amiga miña. Hai amiga túa? Pois daquela tamén é amiga miña. Deixa a min falar con ela. Evaristo, ti non tes nada que falar coa Suíza, ven aquí. Non, vou falar con un home que ten un can. Evaristo. Ai. Pase. Home, que milagre. Aquí me ten, Alteza. Pero non hai ningunha denuncia contra ti, non? Non, veñome queixar. A ver, que apunto? Algo contra Taracido? Non, de momento non. Veño falar de home a... Suíza. Non, a amiga de Pitusa. Moi ben. Senta. Ajá, gracias. A ver, contame. Que foi? Imos ver, Alteza. Vostede ten algún inconveniente sobre a relación que eu teño con Pitusa? Non lle parece ben que non estaiamos casados ou algo? A min que me ha de parecer nada. Ajá. Xa, pero na nosa convivencia hai algo que non lle gusta, algún aquel? Non. Ajá. É que eu vai ali facer algún choiño, importalle moito? A ver, Currás, normalmente os interrogatorios aquí fago o seu. Sí, xa sei. Pero que vostede parece sabelo todo sobre a nosa vida en común. E nin sequera o sabemos nós. Eu quei saber, ó. Eu quei saber, eu ben sei que vostede está buscando un sitio para vivir. Que vai quedarse en o cuarto do petróleo. Pero tampouco hai que ser egoísta, vale? A ver, un momentiño. Por que non empezamos outra vez? Ola, Currás, que podo facer por ti? Non me enrede, Que ben sabe do que estou falando. Empeza polo principio, home. Polo principio? Sí. Moi ben. Pois sí, Alteza. Cheguei con os materiais en Cas Pitusa. Se non, déixeme falar, vale? Porque se eu vou en Cas Pitusa a facerlle un andel e yo quero regalar, é meu problema. É porque lle fago firme a bo. Porque os libros que lle deixou Ladislao son pesados e gordos como o de Petete. Xo sei, venos vin. Pois xa está. Se se acepta eso, eu tamén acepto que son natural. E non me importa que vostede se vai a instalar en Cas Pitusa. Non teño ningún problema que, aliás, hai sitio abondo. Pero... Pero como que hai sitio de abondo, home? En Cas Pitusa é unha señora casa, É o cuarto dos convidados, é grande como unha agra, soleada e con vistas ao mar. Daquela non hai ningún problema. Se vostede quer vivir ali, pois viva, pero... Currás. Que? Empeza outra vez. Que me querías contar? De que? En fin, Currás, gracias pola visita. De nada. Vou moi contento de aquí, que dá justo falar así, claro, de home a... Suíza, ou amiga de Pitusa. É tamén amiga miña, que unha cousa non quita outra, vale? Ala, é que teño ainda choio atrasado. Si, Evaristo, ata loguiño. Ala, eu tamén marcho que teño que marchar, veña. Ai! Pero... Ai. Aquela, pero mira, para onde vas, mira? Ai, merda. Ainda vai ser miña culpa agora. Pois miña tampouco, que eu non che quixen dar, Pero déchesme, non? A ver, perdoa, me afachaste moito, a ver. Quieto. Eso non é nada. Pior é sorte negra que teño. Lo non é para tanto. Excusamos de chamar o helicóptero que se leva ao médico. Eso depende. Non haberá un médico que cure a mala sorte, non? Teño anos horribles. Un que? Eso que doi moito, logo? Doi moito, sí. Si, Evaristo, eso doime moito. Non me queda outra que vendelo para Duiro e marchar de Portosás. É por iso tanta historia. Veña, muller, se tens que marchar, basta, xa está. Tamén eu marchei a Canarias e máis non me aquelou tanto. É máis a ti que se che perde aquí. Veña, Pois, os amigos, a xente de Portosás e se me apuran moito ata unha amizade furtiva cun perseveiro de merda como a ti.
Por nós non te preocupes, veña, muller, non te preocupes por nós. Non, claro. Ala, Xa me decatei, sí. Se tens que ir, pois non lle de máis voltas. Mira, agarras, colles, arrías todo e listo. Sí, señor, un home coas ideas claras. Ola, Elena, ves falar comigo? Sí. Sí, mira, quería información, a ver como é que teño que facer para desfacer a cooperativa. Se podo axudar en algo, aquí estou, eh? Non. Ajá. O Varadoiro vai vos a pique logo, como é? Moi ben, sí. Adrián xubilase, Suso ten chollo e eu apañome coa jamela. Non sei como vos vai... Pois xa que valer, eu empecé con aquel galponcillo, xa ben o biches, e agora tuve que ir o máis grande que non me daba o chove abasto. Xa. É que a jamela non creo que che vai mal tampouco, eh? Elena nada, non? Xa sabes como Elena, parece un alma en pena. Alma en pena Ramonazo. Nada, eso nada. As almas en pena non molestan a ninguén. E a mí Ramonazo tema to carallo. E logo que fui? Que foi? Logo que fui... Logo ti, Rosiña, non sabe lo da cruz? Non sei nada. Pois que eles tentaron a cruz a la de Islao no Cornejo, lo... Nas pensa, é que nas pensa, non hai outra. Mas penso que hai que falar con ele e dizer as cosas como son. Xa, e xa está. E que lle vas dicir? Oi, Ramón, non lle podes poñer a cruz onde che pediu o fillo porque, como a nós, non nos gusta. Hai que ter un pouco máis daquel. E que facemos, sabe? Que lle dis? Falar coa filla, con Paula. Ai, sí, buscástela a Paula, buscástela. Que nunca lle fixo caso a ninguén, vouche facer a ti agora logo. Por que? Pola cara bonita? Está anda cruzada como o pai. Pero cruzado tamén estás ti, ás veces. E a ti non se che dá por poñer cruces. O sea, algo teremos que facer porque ese home vai poñer a cruz e a xente que vai ao mar non lle vai gustar, non lle vai chistar, che. Claro que non. Aí o que está é arriscándose a que vaya un pola noite e lle joda a cruz, eh? Xa, pero que faz con eso? Nada. Que faz con eso? Porque o día seguinte vai volver a poñer, porque xa sabes como é Ramonazo, que non imos andar así toda a vida, como aos marulos, che. Home, pa currar caralludo, polo menos ten chollo fixo. Estás con soniño. Sentín dicir que quedabas. Ai, sí. A quen o sentiches dicir, se non é moito preguntar, claro. Ai, filla, dis o pecado. Ás veces é mellor non dicir o pecado tampouco. Eu non quero meterme na tua vida, Paula, pero é logo que pasou con Ismael. Perdoa, como era? Que non te querías meter na miña vida, non? É que xa sabes como é isto, muller. Aquí a xente ven, e conta, e pregunta. Pois disdes que Ismael está de maravilla, gracias. Pero rompestes, a que sí? Cóbrasme. Muller, non te preocupes. Tens nada que explicarme. Xa. Hola, Concha, que tal? Precisamente falábamos de Ismael. É logo que falaba de Ismael, se non é moito preguntar. Que está ben. Seguro que mellor que antes. Loli, onde está o deterxente? Ai, donde sempre, Concha, donde sempre. Gracias. A ti. Adeus. Ai, se cada quen se metese na súa vida. Que certo é o dito, A rei morto, rei posto. Ainda ben non acaba de deixar a Ismael tirado na selva e xa anda co picapreitos de Viriato. Non me digas. Conta, conta. Que, o satélite non podía ter outro xoguete? Mira ti este. Este xoguete que habería que lavalo porque Ladislao a saber o que fixo con isto, Ai, papi, non vais a estar chorando. Está bello, pero non está sucio, non exageres. Carmiña, marcho. Vou con Sello a falar con Celia. Entendes? Que teño que falar con Celia dos permisos das obras e teño que falar con Ramonazo, da Cruz. Da Cruz non, das obras, que isto está se retrasando moito, ok? Eu que Fala sei, das xa. obras. Ti por eso non esteas preocupado. A ver un biquiño, un biquiño, un biquiño. A ver outro biquiño. Ai. Este. Este. Vémonos. Ei, Pitos. Hola, Petróleo. Hola. Hola. Que contenta estou, Belinda. Ai, que ben, alguén contento. É todo gracias a vos. Como? Que o que estades facendo por Evaristo non hai cartos que o pague. Por Curraz? Xa mo contou, xa ten todo listo, cemento e todo. Ai, muller, o da Cruz, claro. O das obras, aquí, no Petróleo. Para Evaristo é moi importante.
Co que aprendiu nas Canarias non tedes de que preocuparvos. Ah, por eso Celso decía que no me preocupase, claro. Pois monte, Belinda. Ves comigo? Sí. Anda, vai con Pituso. Ai, a miña nena guapa. Ai, ten moito A sono. miña nena guapa ten su niño. Con un pouquiño leite frío. Non, non me vale, ten que ser para o mércores. Pode ser ou non? Vale, pero sen retraso, por favor. Veña, sí. Gracias, chao. Ves, Paula? Ese é o teu sitio. Non empeces con eso. Eu non quero ser empresaria, vai en contra dos meus principios. Equivócaste. Ser empresaria non impide ser comprometida. Ao contrario, se queres, pode ser aínda máis útil a fronte de Industrias Couto. Permíteme que o dubide. Nunca se che pasou pola cabeza todo o que poderías facer no caso de ter o poder que ten teu pai? Home, non che vou negar. Algunha que outra vez. Por exemplo, calaría a boca algunha que me atopo polo súper. Ou que Industrias Couto utilizase só enerxías renovables e que reciclase todos os materiais empregados. Si, home, ou que tamén destinase parte dos beneficios para o mantemento do ecosistema da ría. Unha boa idea. O Varadoiro está á venda. E se caen nas mans equivocadas, quen sabe o que poden facer con el? Un porto deportivo ou aínda peor, unha fábrica de fariña de peixe, por exemplo. O que nos faltaba en Portosás. Pero é posible. Sen embargo, se te faz cargo ti do Varadoiro, poderías garantizar que segue mantendo as súas funcións tradicionais. Vale. Que tería que facer eu? Ti só tes que querer, do demais xa me ocupo eu. Falo con teu pai e arranxo un traspaso de poder. Oh, non. De poderes sí que non quero saber nada. Paula, pareceme que non és consciente da magnitude do problema. Teu pai xa non está en condicións de seguir coa empresa. A Industrias Couto non é só un nome. Hai moitos postos de traballo en perigo. Neso sí que non pensara. Ademais, creo que xa vai sendo hora de que lle demostres ao teu pai que non és un cero á esquerda e que unha muller pode levar unha empresa tan ben, ou mellor con home. Ai, Abelina, aprenderenche a dicir comunica e non dixo outra cosa, non facemos nada aquí. Celia e María en Santiago, eu non teño, aquí non hai ninguén que me poida dicir se eu podo, teño que pedir a licencia de obras, non teño que pedir, aquí que non sabedes nunca nada. Mira, marchamos e aproveitamos e falamos con Ramón para aclarar a cruz, Pero tamén é... Que desagradable, que presa temos con eso, che. Pois non, pero sei que te lo feito de antemán, sempre, entendes? É o que che quero dicir. Que tal, Ramón? Como vai iso, che? Sabedes onde vai Celia? Celia dixo aí a Belina que vai en Santiago de peregrina, mira ti. Vaya, por Deus. Eu quería preguntarlle se fai falta licencia do Consello pro da Cruz no Conegro. Non, eso non che é cousa do Consello, Ai, pois daquela... Daquela é que, vaya, que Curiol máis eu tiñamos que falar contigo porque aí na cofradía, pois, pensan que... Que pensan? Pois están pensando que vaya, que... Que non deberías poñer a cruz no Conegro? Por que? Porque, entendes, é que ti xa sabes como vai isto das cousas, como son os velliños, Ramonazo, a xente, pois, quere que se poña a cruz cando hai un naufraxio, cando alguén falta no mar e... Tamén sei que Ladislao non era mariñeiro, pero levaba no sangue. El quería que o recordasen como tal. Sí, pero ainda que o fose, Moncho. Somos velliños. Ainda que o fose. Se o mariñeiro morre no camiño, poñenlle a cruz ali no sitio onde falta, no camiño. Non lle van a pôr na playa. O que che queremos dicir nós é que os velliños pensan que, vaya, que lles parece mal, que hai un lote de xente que lle vai parecer moi mal. Pero a derradeira vontade de meu fillo era que... Ben, vale, a mí sábeme tan mal como a ti, ou máis aínda, se pode dicir. Eu estou moi de acordo que lle poñas unha cruz ao teu fillo. Tamén o lle poñería. Pero no cemiterio, que é o seu sitio. Non é o mesmo. Xa, que non é o mesmo. Pero... Curiol, desculpa, o que che quero dicir é como que queres que Ladislao quería pasar por río dunha tradición, entón están os velliños, que os vellos... Sí, tedes toda a razón. A culpa foi miña, non pensei nas consecuencias. Pido vos perdón. Non, perdón. Eu o único que quería era cumprir a derradeira vontade de meu fillo. Do que este da nosa man. Non, que cuidamos. Xa non queríamos falar. Vou falar con Curra. Mira que vamos vivas de Portosás. Elena. Perdoa, César.
Estou namorada de ti. E quero estar contigo. Pero Doe, non si? sinto como se algo se me esnaquisara aquí dentro. Fixeches todo o posible, Elena. Outro no teu lugar tería vendido hai moito tempo. Non foi suficiente. Non tes ningunha débeda coa memoria de teu pai. É que, aunque así fose que síntome fracasada. Es unha loitadora. Teu pai sentiríase orgulloso de ti. Eu síntome orgulloso de ti. É que non sei, César, é unha sensación como se tivese perdido tempo desde que cheguei a Porto Sás. Pero repara nos feitos. Construir barcos, dar traballo, facer amigos. Pareceche pouco. Non sei. Eso pensaba eu, pero parece que a ninguén lle importa. Pero de onde sacas esa idea? Tive un lotazo de probas todos estes días. Razón de máis para marchar canto antes. A partir de agora, tesma a mí. Ai, Evaristo, que che dixen? Pitusa, tranquila, que xa estou xa arrombando todo, xa está listo, vale? E os veciños? Veciños, non me fales de veciños, Que estou que non... que ando que a Cruz de Couto, que agora, por culpa dos veciños, non se pode poñer no conegro. Porque hai algúns veciños que din que hai unha tradición que se non é mariñeiro non pode ter a cruz no conegro. Entón, hai que poñer no cemiterio. Pero Couto non quer poñer no cemiterio porque... Ai, Tranquilo, que non pasa nada. Pasa nada, pasa que estou amolado. Déxame ver a min a man que mala petróleo. Petróleo xa o vas ver agora, ou non? Xa me tarda. Pero non empezas hoxe as obras. Oxe ou un día destes, tampouco non é así tan xusto. Belinda, díxome que empezabas hoxe. Que che dixo que? Oi, Evaristo, ti estás moi mal, No, estou ben, pero... A que hora che dixo logo, Melindre? E ti saberás que é Luca Patas. Ajá. Claro. O que non sei moi ben é por onde empezar o chollo, non é? Pois empeza polos cuartos para que Sabela non teña que estar moito tempo fora. Sabela... Xa estiven eu falando con ela. Xa mo dixo. E que che dixo? Díxome que estiveras falando con ela, pero non me soubo dicir de que. Pois creo que fun bastante claro, Díxome que lle dixeras que che gustaba moito a miña casa. Non sei a conto de que viña eso. Pois ben a conto de poñer os puntos ao lado das comas. E mira como teño agora, se ainda estou co pitillo na boca. Ai. Pois, ti como ves a Currás últimamente? Muller, como sempre, así como él, pintoresco. Que está máis raro. É que onte veu falar comigo todo alporizado e non din sabido o que quería. Díxome non sei que da casa de Pitusa, pero ao final... O mellor están pensando en facerte un sitio ali. Ti crees? Sí. Me extrañame, Pitusa non me dixo nada. Ai, é que Pitusa é moi súa chica. É moi tímida, Eu tamén son bastante tímida. Xa, por iso non me dis cando empezade as obras, non? Ai, chica, se eu soubese... Mira, papi, cando ven Currás? Evaristo ven todos os días, verdad, prenda? Dille ti. Non, home, Currás a facer as obras. Home, que falei con el, falei con Ramón e Ramón ainda non sabe o que vai facer, é que non está neste mundo, che. Entón Ramón vai facer a obra daqui. Non, eu estou falando da cruz, da obra da cruz, no Non, papi, eu falo da obra do petróleo. Por que me estás preguntando polo outro? Porque Currás, eu entendín que Currás era o que ia facer as obras do petróleo, non? Despois do de Canarias e todo eso. Ai, se o queres, mira, eso mellor o levas ti, falas ti con Evaristo e a min deixadme un pouco en paz con ese... Non, non falaches ti, papi. Mira, fago as maletas. Non é eso, non, Mira, eu xa non sei nada, de verdade. Dame un pouco de agua, xera. A ver... É que o que lle gusta a tua nai é discutir, biches? Biches que lle gusta discutir, va. Mamá, verdade, ai... Mira. Qué bonita.
Non sei como pode haber xente que faga algo así. En momentos como este, gustaríame volver a ser Suiz para pechar esas pijamas unha boa temporada, home. Hola. Boas. Que, Ramón? Hola, como que tal? estás? Que tal? Estamos a observar un rateiro femia ao que lle roubaron o niño. Está por aí, a pobre perdida, como a despistada, como a atordada. Sei como se sente. Non hai nada máis terrible que perder un fillo. Sobre todo, cando non pode satisfacer a súa derradeira vontade. Home, non creo que as crías de rateiro teñan derradeira vontade, non, Anselmo? Por fin, non lle vas poñer a cruz a Ladislao? Non, non podo. Onte viñeron os mariñeiros para falar comigo. Non sei para que lles faz caso. Total, moito cariño xa non che teñen, así que máis che ten? Hai cousas que se perdoan, pero isto nunca. Lincho nos ollos. Que moito me molan a min esas tradicións inflexibles, non? Que non hai situacións excepcionais, casos únicos. Que non se pode analizar todo coa mesma vara de medir, non? Non, pero fais. As tradicións están para expresar o sentir da xente, nunca poden ir en contra da vontade de ninguén. Agradezo a vosa comprensión, pero non quero que a cousa vai a peor. A Ladislao tampouco lle gustaría. Non, iso é certo. Ladislao era un home moi conciliador. Oi, Ramón, se precisas algo de nós, non teñas problema en pedilo, eh? Sí. Rezade polo meu fillo. Espero que isto non lle impida repousar en paz. Hola, Melgacho. Melgacho. Hola. Hola, Elena. E non me berres, que non estou xordo. Ui, pareceme que hai nubes negras. Nubarróns, Melgacho. Ai, nubarróns. É que marcho de Porto Sase. Parece que a ninguén lle importa, ni siquiera a ti. Ás veces os amigos son como un banco de xureros. Cando pensas que os perdeches, van debaixo do barco. Non creo que sexa o meu caso. Eu marcharé en silencio. Non deixaré ninguna pejada detrás de mí. As pejadas aparecen cando levanta o pé da terra. Eso dilo ti. Non é que faz como a radio? Non. É o que lle regalei a Ladislao cando estaba no hospital. Deixoume no testamento. Que bonito que alguén se acorde dun, non? A mí non me deixou nada. Pois é ben raro. Falaches con Paula? Tanto tempo. Oi, Melgacho, é que non me queda outra que vender o Obradoiro, sabes? O que ti fajas, ben feito estará. Ai, disme ti eso. Que coñecías ben ao meu pai. A teu pai gustaríalle que marcase o teu propio rumbo. De verdade? E como nunca me dixeches eso? Mulher, porque non me preguntaches? Gracias, Melgacho. Moitas gracias. Oye, ti vas-me botar de menos a min? Pois eu a ti moitísimo. A cruz sodes vós, non me busquedes por aí porque a cruz sodes vós, home. Celso, eu respeto a todo o mundo, home, pero por favor, Celso, Arturo, non me podedes dicir que fustedes capaces de dicirlle a Ramón que non lle puxeron a cruz ao fillo. Pero ti que prefires, Eso que non preferides vos? Que chanten a cruz ali, que veña toda a xente do mar de Porto Sás, que eu sei como traballa esa xente, empezo un vendaval de Pero fumeirazo. aquí que sodes, caníbales, sodes caníbales. Non digas cousas, non digas cousas, Petróleo. A fin de contas é unha cruz, non? Pero ves como non é unha cruz, é unha tradición, home. Para vos é unha cruz así, calquera, non é unha cruz calquera. Escoita, che digo eu. Escoita un momento, fe a favor, Celso. Imos ver unha cousa. Si mañán imos ali e lle poñemos unha cruz a Ladislao nos cantís, que pasa? O resto das cruces xa non funcionan, xa non teñen sentido. Pois para mí non funcionan tanto o resto das cruces. Son a parvada, home. Non é tal. É que vos non o vedes así porque non sodes de aquí, porque non vos morreu xente aquí. É que vos entendes, é que é moi cómodo. Que terá que ver, que terá que ver. Atendedeme a min. Atendedeme a min.
A mí faltoume xente. Faltaronme curmás, faltaronme o que fora. Eran familia miña, eran amigos, e puxemos a cruz onde faltou. Houbo que non lle puxemos porque non pudemos por o que fora. Pero se morre no mar, pónselle no mar. Se morre en terra, pónselle en terra. Pois eu sintocho moito, Mangui, pero ese non é o asunto, vale? Ese non é o asunto, Home, non é asunto para vos, che. Que queres que te diga? Que pasa? Véxote moito máis animada. Estou no. Falar con Melgacho anima moito, sabes? Gústame por tozas. Viriato, non che esperaba. Hola, Elena. Hola. Hola. Veñoche traer algo de parte dos Couto. Unha oferta polo Varadoiro. Será mellor que vos deixe falar a soas. Pois ti dirás. Dúas cousas. Esta é a primeira. Deuma a Paula para ti. É o que Ladislao che deixou no testamento, para infundir respeto nas negociacións ou algo así. Poña no codicilo anexo. Non sabe a ilusión que me fai. Ladislao. Eu pensaba... E a outra é que veño ofrecerme para levarche todo o papeleo da venda do Varadoiro. E de paso, se ti queres, intentamos conseguir un bo prezo. Pero, Viriato... Falei con Couto e segue interesado en mercar o Varadoiro. O problema é que, para que eu lle venda o Varadoiro a Couto, tenme que garantir dúas cousas. Primeira, que vai respetar o espírito do Varadoiro. E segundo, que ten que conservar os postos de traballo de todos os meus carpinteiros de Ribeira. Convencerei, non? E ti que sacarás con todo isto? Algo menos do que sacaría calquera outro abogado. Hola, Pitusa. Señoría, que milagre. Pillábame de camiño e parei a saudar. De camiño? E logo onde vai? Como Currás vai empezar as obras no petróleo e non dei atopado nada, mirei unha pensión en Cormelle. En Cormelle? Eso non pode ser. Muller, tampouco está tan lonxe. Nunca un xuiz de Portosás viviu en Cormelle. Pois algunha vez hai que empezar a romper as tradicións. E ademais non lle vese outra solución. Mellor que ese é calquera. Eu teño un cuarto, se non é por máis que uns días. Pero pareceme un abuso. Xoé, dígamo, non se xa tímida. Se non é por máis que uns días, ata que atopa outra cousa mellor. Non serei un estorbo. Ala, veña, vai a buscar as maletas e mentres eu preparo o cuarto. As maletas non fai falta, teñoas aquí. Se me botou unha man... Vostede tamén é tímida, polo que vexo. Esa pesa un pouco, Pero... Que morto metió aquí dentro. O de Ladislao, os libros de Ladislao. Vai, a metade. Haberá que xuntalos cos seus. Cos teus, se hemos vivir xuntas. Para non partir a biblioteca. Exacto. A ver, por unha vez non podíades facer unha excepción. A quen lle fai mal? Vos pensades que isto é un xojo e de xojo non ten nada. Falando de xojo, Petróleo, teño que falar contigo, Miña nai querida, Evaristo Currás cun caldeiro de masa que me vai a mañar o petróleo todo. Así me justo, tómalle unha chiquita aquí comigo, meu home, que? Pois que non che guste tanto que non está nada claro, Lindiña, ti non falaches con este home xa? Ai, non. Falou contigo. Non falou comigo. Ti dixeches que falara contigo. Aí estades, Díxeme, fala barato. O que hai aquí é moito fala barato, Pois logo, se non ves a traballar, que carallo leva a ferramenta yo? Voulle poñer a cruz no conejo a Ladislao. Pero, tío, que che gusta é a polémica, que vamos estar toda a vida ca cruz do outro. A cruz do outro xa está falado. Acabou, sé, Petróleo. Eu non sou santo de devoción de Ramón Couto, vale? Pero vos vistes como está ese homiño por aí? Este documento garante o traspaso de poderes en favor da súa filla. Papá, ti non te preocupes por nada. Isto é só temporal ata que remate esta crise túa. Eu vou estar asesorada por Viriato, que é moi bo abogado. E, en canto queiras, volves dirixir a empresa. Está moi mal, Espero que fixéramos lo correcto. Claro que sí, muller.
Ti non tes de que preocuparte. Hagas do teu pai. Lo demais xa me encargo. A verdade é que o pobre está fatal, Pero nós que llemos facera. Non podemos facerlle nada. E vos non sabedes do que estás falando porque non son desde aquí, xa non o entenderíades nunca na vida, eu. Agora non somos daqui, non? Xa. Hai dúas clases, non? Os que sodes daqui e podedes falar e os que non somos daqui que non podemos opinar. Mira, en Santo Domingo tamén temos tradicións, ok? Pero ante todo respectamos a derradeira vontade do defunto. No, pero nós non somos daqui, Belinda, non entendemos. Pero eu sí que son daqui. E sei que hai un home que perdeu o seu fillo para sempre. E pareceme normal que queira cumprir a súa derradeira vontade. Xa sei que os afogados son os que se poñen as cruces. É Ladislao que morreu. Morreu afogado tamén. En vez de no mar, na súa casa. Pois daquela é un mariñeiro de agua doce. É o carallo. O máis importante, Ladislao era amigo meu. E tamén pensei que era amigo vosso. Xa sei que unha cruz máis ou menos non vai facer que volva. Pero se axuda a que nos sentamos mellor uns cos outros, avante con ela. Mas a cruz estou na facendo eu. E vou por ali como me chama Boristo Currás. E vos, se tuveras un pouco do que hai que ter, agarrabas, colledes e viñedes comigo jamás con Ramón, chantábamos a cruz e despedíamos a un amigo como é debido. E xa que vos dou as garabatas, siquera poñedes por ocasión. Que ben falou Evaristo. Aí ten, Ramón, unha cruz como é debido. E non como ese de John Vaina. Sí que está ben, moi ben. Tamén, aunque non consejades vos, non existe, Non. Está moi ben esa cruz. Está moi ben, non, petróleo. Está material, É que no cemiterio non podía ser. Este era o sitio. Desde aquí vese América, que era o que a él lle gustaba. Pois será en días claros.